Que tal? Boas tardes. Se ten vostede un piso en alugueiro, atenda, interésalle isto. O Goberno quere penalizar os caseiros que suban o alugueiro das súas vivendas. En concreto, estudan reducirlle a deducción do 50% no IRPF para os que incrementen o prezo cando remata o contrato. A proposta é dos Ministerios de Facenda e de Vivenda. A sumar parecelle insuficiente. Queren ir máis aló e que os alugueiros se prorroguen automáticamente, impedíndolle ao propietario que poida subir o prezo. E atendan tamén este dato: un de cada 4 coches que se fabrican en España sae de Stellantis Vigo. Esta mañá partiu do Porto Vigués o vehículo que fai o número 15 millóns. Alfonso Rueda ofreceu ao sector automobilístico o apoio da Xunta nuns tempos complicados pola competencia da China. Todas las ayudas al sector de la automoción, ese plan director de la logística que se nombró también y que es tan importante. Las cosas que se fabrican tienen que llegar a los consumidores y todo lo que es necesario para fabricar tiene que llegar a los centros de producción. E sentaron moi mal, incluso dentro do PSOE, as palabras de Óscar López culpando o falecido Javier Lambán da derrota electoral en Aragón. A candidata do PSOE nas autonómicas reclama non sinalar culpables da derrota. O presidente de Castela-A Mancha cree que López debe pedir perdón. O regueiro de estragos polos temporais súmase outro máis en Santiago. Derrubouse parte dun dos muros que rodean o antigo cemiterio de Bonaval. As pedras esborralláronse sobre os vellos nichos. A zona está pechada ao paso e á espera dos informes técnicos dende o Concello, non desbotan ter que intervir en todo o muro. Horas antes, o Grupo Municipal do PP pedirá explicacións no Pleno polo mal estado da cidade. En Portugal, a metade de Coimbra está baixo a auga e están preparados mesmo para desaloxar os máis de 9.000 veciños que viven nas marxes do río Mondego ante as que poden ser as peores inundacións en 100 anos. O Atlético de Madrid pasou por riba do Barcelona na ida das semifinais da Copa do Rei. Delirio absoluto no Metropolitano, nunha noite histórica pro Atlético. Vibrou Simeone ante un Barça irrecoñecible. 4-0 foi o resultado final a prol dos colchoeiros. Os 4 goles no primeiro tempo. Con todo, aínda restan 90 minutos de eliminatoria. A volta será o 3 de marzo, no Camp Nou. Esta tarde vai seguir chovendo por momentos con tormenta e sarabia. Hai neve na montaña e o vento sopra forte no litoral norte e nas montañas do sur. Ademais, volve a agravarse a situación no mar, pero hai luz ao final do túnel, confírmase. Aínda que sexa por unhas horas, mañá imos ver o sol. O Goberno quere castigar os propietarios de vivendas que suban o alugueiro cando rematan os contratos. A idea sería penalizar os caseiros cando fan a declaración da renda. Sabela. Marta, a proposta partiría algo así en utilizar os impostos, pagar máis ou menos na declaración da renta para as persoas que alugan unha vivenda en función dos prezos deses alugueiros. De calquera xeito, non hai nada definitivo, non hai nada concluído. De momento, Facenda, o Ministerio de Facenda e o de Vivenda están analizando as posibilidades. O que buscan é tratar de conter os prezos dos alugueiros. De calquera xeito, parte do sector dos administradores de fincas insisten en que o problema non é tanto o prezo, que tamén os prezos están disparados, pero insisten en que os propietarios que alugan a vivenda non deixen de facelo porque deduzan máis ou menos no IRPF. Eles insisten na necesidade urxente de controlar e arranxar e aumentar a seguridade xurídica do sector. Subir o prezo dos alugueiros pode traer aparellada unha penalización fiscal. Los propietarios no quieren cobrar más. Lo que quieren es tener asegurado lo que tienen que cobrar, sencillamente. A penalización aplicaríase só no caso dos novos contratos e non nos incrementos anuais do IPC. O Goberno está negociando a proposta cos grupos parlamentarios. Para que quede cristalino, Podemos va a votar que no a cualquier regalo fiscal a los caseros. Que la política de vivienda sea un cajero automático para rentistas no ayuda en ningún caso a las inquilinas y a los inquilinos de este país.
O Goberno cree que hai marxe para o acordo. Hasta el último minuto hay capacidad de diálogo y de entendimiento. Ayer yo vi algún partido posicionarse en contra, que espero que vaya evolucionando también en su posición, porque creo que los ciudadanos que le han votado están mayoritariamente de acuerdo con el Real Decreto que se tramitó por parte del Consejo de Ministros. A medida tamén busca endurecer as condicións dos contratos de temporada con sancións aos que incumpran a normativa de alugueiros de curta duración e poñerlle freo ao uso do alugueiro por habitacións. Autocrítica é o que lle piden ao PSOE e máis despois das palabras do ministro Óscar López nestas últimas horas sobre o falecido Javier Lambán, o que culpou do mal resultado electoral en Aragón. Pero Óscar López non pide perdón e está a xerar unha auténtica tormenta no seo do partido. María Cheda. Pois ir arriba, di ninguén me vai dar leccións de respeto. Son as últimas palabras esta mesma mañá de Óscar López. Non pide perdón, non pide desculpas e os ministros van saindo como boamente poden. Bolaños defende a figura de Lambán, pero a ministra de Educación vai máis aló e sorpresivamente culpa o Partido Popular de crear unha polémica. Esas palabras, en calquera caso, cargando a un recentemente falecido dos mals resultados electorais. Flaco favor fan a autocrítica, como tamén as declaracións de Ángel Víctor Torres contra Felipe González, invita a marchar do partido despois de que criticara a Pedro Sánchez 5 días despois dos resultados en Aragón. Nada de autocrítica dende o Partido Socialista. Que antes de la llegada de Pilar Alegría, el partido en Aragón, encabezado por el señor Lambán, que yo en su día tuve una excelente relación con él, pero lo digo desde el respeto, pero desde mi punto de vista, en lugar de hacer oposición al señor Azcón, se dedicó a hacer otra cosa. Por cierto, muchas veces con argumentos que eran de la derecha. Estas foron as palabras de Óscar López que desataron unha nova tormenta interna nas filas socialistas. O PSOE aragonés expresou o seu malestar a través da senadora e man dereita de Javier Lambán durante anos, Maite Díaz, que acusou o ministro da Función Pública de sementar a discordia no partido. A propia Pilar Alegría, ata hai pouco compañeira de López no Executivo, tamén lle afeou as súas palabras nas redes sociais. O presidente manchego, Emiliano García Paje, unha das voces máis críticas con Pedro Sánchez dentro do seu partido, tamén quixo dar o seu punto de vista. Es muy triste, pero ya se pueden hacer una idea de lo enormemente duro que es discrepar en estos momentos en el PSOE. Supongo que hoy, aunque sea ya con 24 horas de sufrimiento, pedirán disculpas, ¿no? Esta mañá o ministro da Presidencia nin se desculpou nin se quixo referir ás palabras de Óscar López, só reivindicou o legado de Lambán. Creo que todos en el Partido Socialista reconocemos la figura y el legado de Javier Lambán al frente del Gobierno de Aragón. Ha sido un referente. Pero o desafecto do goberno coas voces críticas no seo do PSOE non remata en Lambán. O ministro de Política Territorial sinálalle a porta de saída ao expresidente Felipe González, que esta semana recoñeceu que por primeira vez votará en branco nas próximas eleccións. Cuando tú ves a tu líder de tu partido fajándose con un rival y quieres que pierda el líder de tu partido, piensa que haces tú en ese partido, ¿no? Solo si Rubalcaba, ¿no? Felipe González tamén asegurara que pactar con Vox lle resulta menos disparatado que facelo con Bildu. Hai polémica pola ausencia de Pedro Sánchez na reunión previa ao cumio informal de líderes en Bélxica que se celebrou esta semana. O goberno español culpa a Italia de excluir a Sánchez desa convocatoria, pero dende Bruxelas explican que estaban todos, sen excepción, invitados. Esta é a foto oficial dos 27 líderes da Unión Europea reunidos este xoves nun castelo de Bélxica. Pero horas antes da instantánea tiña lugar estoutra, un encontro previo organizado por Italia, Alemaña e o país anfitrión. 19 pays étaient présents, tous les grands étaient là. 19 países, todos os grandes foron, di o primeiro ministro belga. Quen non acudiu foi o español. O goberno presentou unha queixa ante Italia por non convidar o presidente da cuarta economía de Europa. Lo trasladamos con absoluta normalidad y nuestra posición política es que obviamente todas las negociaciones y todos los acuerdos a los que se lleguen en la Comisión Europea y en el Consejo Europeo han de ser acuerdos y negociaciones a 27. Pero o primeiro ministro belga cree que se invitou a todos os países. Por iso o líder do PP opina que Sánchez está montando un nuevo numerito. Unha nova cortina de fume. Posiblemente sea igual de cierto que los líderes europeos prefieren no contar con él y que él no fue para inventarse otra distracción. En todo caso, creo popular o episodio delata a decadencia política de Pedro Sánchez.
Esta mañá embarcou en Vigo o vehículo 15 millón transportado dende Sepeirao. O ano pasado, Stellantis fabricou un de cada 4 coches construídos en España. Este foi o primeiro coche que Citroën exportou a Marruecos no 1958. Daquela a factoría producía 25 vehículos ao mes e agora máis de 50.000. Hemos hecho 3 años de récords históricos. Más de 1 millón de toneladas por primera vez. Es la mercancía que más se mueve en el puerto de Vigo en estos momentos, son los coches, es la automoción. Más de 672.000 coches, siendo el segundo puerto a nivel nacional. Esta berlingua eléctrica que está embarcando é o vehículo 15 millóns transportado dende o Peirao de Vigo. El transporte marítimo es y seguirá siendo una de nuestras grandes fortalezas. Nos permite competir en un mercado global y nos permite compensar nuestra localización geográfica, alejada de los principales centros de consumo del mercado de la automoción. Alfonso Rueda garante o apoio da Xunta ao sector. Todas las ayudas al sector de la automoción. Ese plan director de la logística que se nombró también y que es tan importante. Las cosas que se fabrican tienen que llegar a los consumidores y todo lo que es necesario para fabricar tiene que llegar a los centros de producción. Es fundamental esta industria en Vigo y en Galicia. No 2025, un de cada 4 coches fabricados en España construíuse en Vigo. E a Xunta quere estar na primeira poxa para introducir a eólica mariña na costa galega. Creen que vai xerar unha cadea de valor moi significativa e que ademais é compatible coa pesca, pero aí é onde está temeroso o sector pesqueiro. Queren coñecer exactamente cales poden ser os efectos no medio natural. A industria valora a subasta como unha oportunidade histórica. E é, desde logo, unha irresponsabilidade dicir que debemos xa empezar a dar subastas e concesións a empresas que poden chegar ás concesións a 50 anos sin ter toda a información científica disponible. O principio de precaución aplícase antes de actuar. Sería imperdoable que, por lentitude, España e Galicia non este na primeira liña. Por lo tanto, imos a acompañar sempre o sector pesqueiro, obviamente na protección da súa actividade, que tamén nos interesa moito a nivel cidadán e a nivel de industria, pero os pasos hai que darnos. O próximo luns, os concellos do litoral teñen unha convocatoria sobre a mesa da Consellería de Medio Ambiente e do Mar. As conselleiras queren informarlos das alegacións que van presentar á reforma do regulamento de costas que prepara o Executivo Central. De non aceptarse as propostas galegas, a Xunta non descarta acudir á xustiza. Que toman determinacións que son increíbles. Eu hoxe podo ter a miña casa e mañá pode estar en dominio público marítimo terrestre sin facer ningún tipo de estudio. E, ademais, ese fogar ou esa empresa que está ligada ao mar, pois vaiselle reducir esa concesión a 30 anos. Unións Agrarias está satisfeita coas últimas resolucións xudiciais que obrigan a industria do leite a indemnizar os gandeiros por pactar os prezos. O Sindicato Agrario anima a que reclamen todos. Dun precio artificial no que cobraron por ese comportamento destas sancionadas. Por lo tanto, van a ter dereito a que se lle resarza dese dano todos os gandeiros e gandeiras que comercializaron leite durante esos anos, independentemente de que lle entregaran leite ás industrias sancionadas ou non. Os prezos seguen subindo, pero cada vez menos. A taxa interanual do IPC queda no 2,3%. Aquí temos a taxa no 2,3%, que son 6 décimas por baixo da que tiñamos o ano pasado, 2025. No caso de Galicia, estamos entre as comunidades coa inflación máis baixa, porque a temos no 1,9%. Se nos fixamos na cesta da compra, o que máis subiu no último ano foron os ovos. Subiron case un 31%. E tamén outros produtos básicos subiron, por exemplo, a carne de vacún, máis do 16%. No outro extremo, o que máis abaratou, temos os aceites vexetais. A cesta da compra tipo que analiza o Instituto Nacional de Estatística acaba de actualizarse. Saen produtos que xa apenas mercamos e introdúcense outros novos. Mar Novas. Pois si, o consumo cambia, iso reflíctese no IPC que tense que adaptar aos novos tempos. Hai produtos que xa non mercamos, outros que incorporamos a nosa cesta da compra e que supoñen agora un gasto importante nos fogares.
Exemplos, pois teño por aquí aguacates, arandos, tamén refrescos de té ou cervexa con limón. Agora téñense en conta para calcular o índice de prezos ao consumo e outros, como garabatas ou panos, acaban de ser excluídos polo Instituto Nacional de Estatística para elaborar o IPC. Os reaxustes quitan peso o grupo de alimentos e bebidas non alcohólicas que tiñan moita influencia para darlle máis relevancia a gastos en restaurantes, aloxamento ou transportes, por exemplo. O prezo dos alimentos frescos, notámolo todos, levan tempo subindo e fronte a iso gañan espazos alimentos preparados. En España, de media, xa se consomen tanto como ao peixe. Suban ou baixen, os alimentos sempre van na cesta. No último ano os prezos aumentaron un 3%. No mercado escoitamos que se vende menos peixe e que vai aguantando a carne. Gastan menos por la economía e porque o pescado está moi caro, evidentemente. A ver, que diga peixeira. Sí, eu tamén o penso, Mucho menos, se gasta muchísimo menos. Castilla e paletas, 25-10. Mentres aumenta o consumo de alimentos preparados. O prezo é unha das razóns, tamén que temos menos tempo e menos coñecemento para cociñar. Quizá unha vez a semana mínimo. No, nunca. A veces sí que se tira un pouco, pero é que se ven atrás os componentes e non vale a pena, non? Porque miña filla celebra o cumpleanos, entonces por falta de tempo temos que facelo máis práctico que sano. Os fogares de rendas máis baixas son os que máis consomen preparados. Tamén as persoas que viven soas. Os preferidos son pizzas, patacas e pasta. Sí. De feito, veño a comprar cousas para o cumpleanos porque vou celebrarlo mañán. Traio unha empanada, cousas de picar, que si croquetas por aquí. Hoxe levo patata asada, mira. Así. Con todo, Galicia é a comunidade na que menos se consomen alimentos preparados, case 12 kilos por persoa ao ano. Unhas 2.600 persoas dependentes en Galicia poderían contar coas axudas necesarias se o Goberno Central non recorrera a lei galega ante o Tribunal Constitucional. O recurso ten paralizada a homologación dos graus de dependencia e discapacidade que lle permitía á Xunta de Galicia resolver os expedientes dun xeito máis áxil. E por que non a teñen? Porque o Goberno quere aforrar esos 23 millóns de euros e o faino a costa das persoas maiores e das persoas con discapacidade. Polo tanto, creemos que isto é algo inadmisible. Nos lle pedimos que saquen ese recurso ante o Tribunal Constitucional porque nos debemos de valorar a todas estas persoas. Medran as tensións dentro do Ministerio de Transportes dende o accidente de Adamuz. Acaba de coñecerse unha dimisión no departamento de Óscar Puente. É a dimisión da subdirectora xeral de Conservación. Aínda que ela alega motivos persoais, detrás desa decisión poderían estar a deterioración da rede estatal de estradas e discrepancias internas sobre os cambios que se pretenden introducir no prego de contratación dos servizos para conservar as vías. Nas últimas horas, na rede ferroviaria en Galicia houbo 2 novos accidentes e os sinistros cuestionan o mantemento da rede. Os populares recordan que é unha competencia do Ministerio, o BNG reclama actuacións da Xunta e os socialistas fan alarde de investimentos. 2 novos sinistros ferroviarios en Galicia cuestionan a idoneidade do mantemento. Houbo accidente na liña Ourense-Monforte e tamén en Cambre. Os socialistas galegos aseguran que non se producen por falta de investimento. Non é por falta de inversión, porque a inversión, cando non había realmente, eran nos gobernos do Partido Popular e desde que chegou Pedro Sánchez ao goberno a inversión no ferrocarril e nomeadamente na provincia de Lugo é histórica. Para o BNG as administracións deben colaborar, pero pon o acento na Xunta. Din que debe habilitar partidas extraordinarias. Non teñen contemplado, a día de hoxe, ningunha partida extraordinaria para todo este tipo de eventos que se están sucedendo. Os populares sorprendidos recordan que a rede ferroviaria é competencia do Estado. Esta é a fórmula habitual do novo nacionalismo galego, que o que pide é que cos cartos dos galegos asumamos as obrigas que corresponden ao goberno do Estado. Desde o PP lamentan tamén que a Xunta se entere das incidencias do tren polos medios de comunicación e non polo goberno central. En Cataluña morreu unha muller por causa do vendaval deste xoves e hai 7 persoas hospitalizadas. Esta mañá o tempo deu unha tregua, pero con vistas a mañá, a borrasca Oriana pon de novo en alerta por vento todo o litoral mediterráneo.
En Cataluña seguen reparando ou cando menos apuntalando máis a xiña posible as 1001 incidencias que provocou o vento, porque nas próximas horas terán que enfrontar os refachos que trae Oriana, a novena borrasca intensa do ano. Todo o sur e leste da península están en aviso laranxa por isto, e en Castellón a EMET sobe ao vermello. Os estragos das rachas furacanadas de máis de 100 km son visibles aínda en moitos puntos da comunidade catalá. A muller ferida polo desprendemento do teito desta nave acabou falecendo esta noite no hospital e outras 7 persoas seguen ingresadas, 2 delas moi graves. A máis das alertas por vento, Oriana pon de novo en risco por chuvias as zonas máis afectadas do centro e do sur da península. A UME tivo que rescatar esta noite un matrimonio atrapado polo rebordamento dun regato en Cidade Real. E a Junta de Andalucía enviou mensaxes alert a 22 municipios de Cádiz, Málaga e Sevilla. Máis de 3.000 persoas seguen desaloxadas, entre elas todos os veciños de Grazalema, que segue sendo un lugar fantasma. Máis de 50 estradas da comunidade seguen cortadas e a DXT lanzou un aviso este venres para que se extremen as precaucións para circular nas 10 comunidades con avisos de vento, chuvia ou neve. Tamén haberá que andar con cuidado polas zonas costeiras, porque a maior parte do litoral peninsular estará entre hoxe e mañá en aviso laranxa. En Francia van xa 2 mortos. O último é un home de 85 anos que caeu dende unha escaleira pola forza do vento mentras podaba unhas árbores. Preto de medio milleiro de fogares están sen luz e hai unha vintena de departamentos en alerta por inundacións. Iso en Francia. En Portugal as consecuencias da borrasca Nils están sendo absolutamente devastadoras. En Coimbra, 9.000 persoas poden ser desaloxadas en calquera momento. A vila está baixo auga, Brais. Si, Coimbra está preparada para unha inundación histórica. Algúnas partes da cidade xa foron cortadas, os comercios e restaurantes están pechando, baleirando toda a mercancía e os veciños atrincheiran os seus portais. Superouse un momento crítico a primeira hora da mañá e hai outro previsto para dentro dunha hora aproximadamente. 9.000 persoas están avisadas de que poden ser evacuadas en calquera momento, pero aínda non foi preciso. O peor pode ser para algunhas zonas da ribeira do río máis preto do mar. As comunicacións entre o Porto e Lisboa están seriamente afectadas ao seu paso por aquí, por Coimbra, e é previsible que así sigan nos vindeiros días. A boa nova é que de momento a chuvia está a dar un descanso e tamén que o caudal do río baixou nas últimas horas. E en Santiago derrubouse parte do muro que rodea o antigo cemiterio de Bonaval. A espera dos informes dos técnicos, o Concello non desbota ter que facer obras en todo o perímetro do muro. De momento a zona está pechada ao paso e é unha zona moi transitada habitualmente, aínda que non con este tempo. Alejandro. Sí, a zona afectada ten unhas dimensións aproximadas de 15 metros de longo e 6 de alto e levou consigo pois algúns dos nichos que permanecen aquí neste parque de Bonaval, pero nos que non hai ninguén soterrado. Todo parece indicar que aconteceu entre a noite do mércores e a mañá do xoves e segundo confirman dende o Concello de Santiago a causa estivo na gran acumulación de auga no terreo. Nas últimas horas estiveron por aquí técnicos avaliando a situación, agora toca agardar polo informe técnico e tamén, como ti ben indicabas, Marta, non desbotan ter que actuar en todo este conxunto histórico. Como poden comprobar tras de min, nestes momentos a zona permanece precintada e tamén todos os accesos ao parque están pechados. Precisamente o estado das infraestructuras en Santiago tensaba o debate no pleno municipal. O PP votoulle en cara á alcaldesa da cidade, Gorete Xamartín, o bloqueo de asuntos pendentes. A rexedora pediu ao voceiro dos populares na cidade, Borja Verea, tempo e paciencia. Eu solicitaría que se tivesen luces longas e que haxa esas cuestións que están, polo menos, relacionadas con saber un pouco pois cales son eses temas que debían de quedar á marxe, da disputa partidaria, porque deberíamos de todo o mundo estar de acordo neles. Con Goretti, San Martín, todo funciona peor. Casa da Xuventude, bloqueado. Radar de Conxo, bloqueado. Fochancas, bloqueado. Autobuses e taxis, bloqueado. Limpeza, bloqueado. En Monterrey caeu parte dunha estrada, derrubando con ela o ascensor exterior dunha vivenda. Tremendo susto levou Pepita cando viu que se derrubara parte desta rúa de Alvarellos, botando abaixo o ascensor exterior da veciña coa que comparte patio. Casi me dá un infarto, porque claro, horrible. Eu quedei pois acojonada, porque digo, madre mía, ven a casa abaixo ela
E imagínate a miña, moito medo, moitos nervios, non me colleu de milagro, non me colleu. A propietaria da casa, Viru Catanes, pioneira no xornalismo femenino deportivo, estaba en Madrid. Agora xubilada, ten problemas de mobilidade e instalar este montacargas para poder evitar as escaleiras que suben a súa vivenda. Cando puden vin para empezar a moverme, a ver quen se fai cargo de todo este desastre que temos aquí. Ademais, o camiño estáse desfacendo día a día, é un auténtico peligro. Pode vir un coche aquí abaixo ao patio. Teñen clarísimo que el foi a causa do derrubamento. As obras que Naturgy fixo hai máis dun ano para renovalas acometidas da luz. Nas gretas que deixaron na estrada filtrouse tanta auga que ten caído. Deixaron fatal para que comenzase a agrietarse desa maneira tan terrible, o sea que non sellaron ben. Foise filtrando a auga todo que choveu este mes. Eu vi vir, os muros da miña casa tamén poden caer. Xa vistes como está filtrando todo. Dende o Concello de Monterrey din que a responsabilidade das obras é de Naturgy, pero aseguran que en canto rematen as choivas van reparar o desastre. Os servizos de emerxencia están a proba estes días. Onte mesmo tiveron que rescatar no barco de Valdeorras un rapaz que acabou no río Sil cando tentaba recuperar un balón. Aguantou 45 minutos agarrado a un árbore ata que o puideron rescatar. Foi contra as 7 da tarde que os servizos de emerxencia recibiron aviso. Un rapaz loitaba contra a corrente do río Sil, agarrado a unha árbore. O río estaba nese momento en alerta laranxa con case 9 metros de altura. O que se fixo foi lanzar o aro salvavidas para que o rapaz tuvera unha cobertura e unha maior seguridade, por se acaso a árbore rompía ou esvaraba el ou o que sea, mentre non chegaban os demais equipos de rescate. O rapaz xogaba ao fútbol cando outros amigos nas canchas que hai a carón do río. Non se sabe moi ben que foi o que pasou, sei que o rapaz esvarou ou entrou polo seu propio pé na auga e todo se complicou rapidamente. Te metes en un pequeño río que pudo haber sido mucho máis, pero mira, quedou nun susto e es lo que importa. No rescate interviron numerosos medios, Protección Civil, o GES, a Policía Local e a Garda Civil. Tiveron que agardar a chegada dos bombeiros que estaban noutra emerxencia, pero unha vez ali uniron forzas e a operación de rescate durou apenas 10 minutos. Vinos que estaban xogando aquí, ainda era un balón amarillo. Cando subín para arriba xa sentín os bomberos e depois dixeronme que foron nenos que estaban xogando aquí precisamente, que lle marchara o balón ao río e que se tirara por el. Os servizos de emerxencia lembran que ante as enchentes dos ríos compre extremala precaución, non achegarse ás beiras e respetar as cintas e sinais de prohibición de acceso a zonas anegadas ou en risco de subidas repentinas de nivel. Máis de 5 horas sen luz é o que sufriron onte varios negocios do centro de Ourense que denuncian perdas moi importantes. Dende a compañía eléctrica din que o apagamento foi consecuencia do temporal. Pasaban das 10:30 da mañá cando a luz marchaba en varias rúas do centro de Ourense, en moitas o corte durou tan só minutos. Nosotros tenemos otro local en Ramón Cabanillas. El de aquí volvió al rato, a los 10 minutos, pero el de Ramón Cabanillas volvió a las 5 de la tarde. Entonces, claro, tuvimos que traer todas las clientes aquí. La parte de enfrente de la calle estuvo sin luz hasta las 3:30, 4 de la tarde. De hecho, una compañera mía que tiene peluquería ahí a 50 metros, pues tuvo que venir aquí con su gente. Solucións as que algúns recorreron para intentar atender os clientes, pero a maior parte dos negocios dan por perdida a xornada. Non podemos facer nada de nada, únicamente cerrar. Pero bueno, aguantamos, pero complicado. Non se iba nin a caixa, nin nos vai para cobrar ca tarxeta, non entraban pedidos porque non iba a internet. Con la agenda con muchísima gente, teniendo que no poder hacerlo porque no puedes secar, o sea, no puedes hacer nada. Hace frío, no puedes mandar a la gente con el pelo mojado para la calle, o sea, horrible, fue horrible. Veciños e comerciantes din que xa se teñen rexistrado máis cortes, pero normalmente de pouca duración. Hemos tido varios durante este mes, pero bueno, son cortes duran 10 minutos, 10-15 minutos, todo máis. E que pasou? Máis días seguidos, ademais. Naturgy atribúe as últimas incidencias aos temporais. Esta mesma semana rexistrábase outro apagón no centro de Ourense de máis dunha hora, aínda que de noite polo asologamento dun transformador. En Santiago aínda non se sabe que orixinou o incendio onte na comisaría e tamén están por determinar os danos que causou ese lume. Iso sí, os servizos de atención cidadá están restablecidos mentres os traballos dos bombeiros seguen no edificio. Esther.
Seguen traballando os bombeiros en arrefriar a zona que logo terá que ser revisada tamén polos técnicos porque as altísimas temperaturas que acadou ese lume puideron afectar o forxado e as vigas. Con todo, aquí vaise recuperando a normalidade. Xa teñen habilitadas oficinas provisionais para ir restablecendo os servizos. Están aquí na contorna da comisaría, iso si de momento atenden só casos urxentes. Cousa de 7 horas levou extinguir o incendio na comisaría e contan que poida levar días a refriar e asegurar a zona. Foi un lume complicado de atallar, orixinouse nunha planta subterránea sen ventilación e nunha sala de tiro chea de caucho. Entón, aí acumúlanse moitos gases, moitas partículas e, sobre todo, moitísima temperatura. É dicir, houve moito material que se nos queimou por temperatura. Houve un momento no que pola saída de gases saía lume directamente. Segue alta a concentración de gases ali abaixo, así que queda traballo para asegurar a zona e poder facer un balance de danos. Dos forxados da terceira planta que haberá que avaliar, ter que mirar un técnico o estado desas vigas, igual teñen algún dano en algún vehículo por partículas e demais. E sí que o resto non creo que teña gran afectación. A comisaría segue desaloxada ata que os técnicos avalíen os riscos, así que están de mudanza ás oficinas provisionais que habilitaron para dar servizo. Una oficina de denuncias provisional en la avenida de Patrón número 3 para el caso de que alguien tenga cosas más urgentes. Si es un extravío, una pérdida, no se considera urgente, pero las denuncias, el resto de denuncias sí se están tomando. É o mesmo co servizo de expedición de DNI e de pasaporte. Préstano nesta unidade móvil e atende só os casos urxentes. Tes que justificar, decir o motivo polo cal tes esa urxencia, eles valórano e en caso positivo, pois resolvense no momento. De momento non manexan prazos para retornar ás dependencias da comisaría. Na Coruña houbo que desaloxar a Facultade de Terapia Ocupacional por un incendio. O ordenador do despacho dun profesor comezou a arder e as lapas estendéronse moi rápido. Por fortuna, os bombeiros conseguiron sufocalas axiña. Hai testemuñas que din que a alarma de incendios non se activou. Na comisaría non acabou, pero pouco lle faltou a un condutor que circulaba marcha atrás por unha rúa en Vigo. Non só por ser unha manobra temeraria, senón porque tan só tiña 13 anos e evidentemente non ten carné de conducir con esa idade. O rapaz aproveitou que súa nai deixara o coche en marcha mentres facía un recado. Xoel. Sí, todo isto aconteceu, Marta, a tarde do pasado mércores nesta céntrica rúa da cidade de Vigo e foi un axente da Policía Local que estaba fora de servizo o que deu aviso aos servizos de emerxencias e a policía para poder interceptar a este condutor. O axente percatouse de que o turismo que circulaba o seu carón era conducido por un rapaz cunha apariencia claramente infantil. Os compañeiros que chegaron a todo lugar observaron o menor precisamente circulando marcha atrás durante uns 150 metros, realizando polo tanto unha maniobra antirregulamentaria. Os axentes interceptaron ese vehículo e comprobaron tamén que ali estaba a titular e responsable do turismo, que era tamén a nai dese rapaz. A muller asegurou que non sabía que o fillo collera os mandos do coche, apuntando que deixara o vehículo encendido para recoller unha compra e que o mozo de tan só 13 anos quedara no asento do copiloto. Ante esta situación, os axentes deron conta dos feitos ás autoridades xudiciais. E hai novidades na causa xudicial aberta polo naufraxio do Villa de Pitanxo. O xuíz que investiga o caso propón xulgar 2 directivos da Armadora e mailo capitán por 21 homicidios, por imprudencia grave e por un delito contra os dereitos dos traballadores. A Fiscalía e as acusacións particulares teñen 10 días para decidir se piden a apertura de xuízo ou o sobresemento desa causa. En Vigo hai poucos días desaloxaron unha antiga gardería e esta mesma mañá conseguiron valar un inmoble abandonado que tamén fora ocupado. Os veciños falan de inseguridade. Esperan que se tomen medidas para impedir que se repitan este tipo de episodios. A primeira hora da mañá, a Policía Local rexistraba este inmoble que, segundo os veciños da zona, levaba días ocupado por varias persoas. Cuando quedó vacío lo ocuparon, después quedó vacía la guardería, se fueron para la guardería y ahora nuevamente están en el edificio que era la residencia, pero rompieron unas rejas y entraron. Había en la guardería un montón de ocupas, hemos conseguido que se fuera una casa, ahora tenemos otra y ahora tenemos este edificio. Y dijéramos unos ocupas que no tienen dónde vivir y cuidan la casa,
pero no, lo primero que hicieron fue desmontar ventanas, romper puertas, abrir, y claro, es un problema. Accederon ao edificio rompendo os tabiques xa instalados nas portas e a intención hoxe era volver tapialas para impedir o paso a persoas alleas a esta propiedade, unha antiga residencia de maiores da Fundación San Rosendo. Para mirar se botan fora para poder cerrar, porque xa levan aquí, sei que hai moitos arriba e abaixo ahora, e venimos de Ourense para eso. Os veciños xa denunciarán o estado de abandono deste edificio en condicións insalubres. Preocupáballes agora o comportamento das persoas que ocupaban. Sí, hay mucho riesgo. Ya hubo un incendio ahí en Dumbo y ahora los vecinos me estaban comentando que están encendiendo velas, hogueras en el suelo, cosas así. Entonces, eso es mucho riesgo y para aquí, para el barrio, es molesto ya. Hay niños pequeños, viven familias que no se atreven ni a salir. Aparte de que está bastante oscuro, es una zona que suben de la Salgueira por ese callejón y ahora te da muchísimo respeto y muchísimo miedo. Incluso los negocios, que hay tardes que estás así más vacío y te da miedo. Finalmente a policía confirmou que non había ninguén no interior e procederon a avalar os lugares polos que accederan. Os veciños denuncian tamén a compravenda de droga nas inmediacións dun inmoble que agardan non volva a ser ocupado nun dos barrios máis afectados por esta problemática en Vigo. Dos 44 días que levamos de 2026, en Galicia choveu 43 días. O caudal nos leitos dos ríos experimentou incrementos puntuais de ata o 310%. E o tren de borrascas encadeadas deixou ata 100 avisos á poboación nunha única xornada. Solamente tivemos un día sen choiva en todo Galicia, que foi o día 4 de xaneiro, que xa casi non nos acordamos. Os responsables de xestionar os fenómenos meteorolóxicos adversos confirman con datos que este ano está sendo excepcional. Determinados concellos, como pode ser Lousame, Fornelos de Montes, Cuntis, Santa Comba, pois choveu no que vai de ano máis do que chove durante todo un ano e medio no concello de Ourense. Houbo días de ata 100 avisos territorializados por chuvia, vento, ondas, neve, que exixiron xestionar incidencias desde electricidade ata estradas. Tivemos 28.237 chamadas no mes de xaneiro e 22.565 no mes de febreiro. 50.000 chamadas en total. O responsable de Augas de Galicia explicou o papel regulador dos encoros. Moitos deles non estiveran ata este ano en alerta vermella por rondar a súa capacidade máxima e a maioría deles non acadaban desde hai 10 anos os niveis deste 2026. Nós tivemos 533 avisos. Non é malo que se desborden os ríos desde o punto de vista do ecosistema. Non é malo, pero sí é certo que temos que chegar á poboación para dicirlle que hai un espacio que o río, de cando en vez, chama a atención e nos di que del. E, polo tanto, temos que ser precavidos. A conselleira agradeceu a prudencia dos cidadáns, aos que lembrou a importancia de manter o ánimo e socializar. Despois da paréntese do sábado, a semana que ven volverá a chover. Paseos marítimos estragados, muros cobertos de area e plásticos devoltos polo mar. Ese é o panorama que atopamos estes días nas praias galegas, moi castigadas xa normalmente nos invernos, pero este ano moitísimo máis. Na praia de Area de Bon, en Bueu, o lixo que devolveu o mar salpica todo o areal. Hai aparellos de pesca, botellas, redes, restos plásticos e ata un xabaril morto. Nunca se mirou así a playa como está estes días. Eso é co mal tempo que hai, o mar que traballa moito e truso todo pa terra. O que si queda pena son os plásticos, as cousas dos mariñeiros que non deberían estar no mar, e parece que os propios mariñeiros, os materiais que usan, as redes, as nasas, incluso caixas de polispán. Unha imaxe que levou un grupo de persoas a unirse para recollelos. Necesito vuestra ayuda. Nunca vi una playa tan sucia en mi vida. Por si podemos hacer un punto de recogida de basura de voluntarios. Este é o mellor momento para limpar os restos das praias, cando as borrascas os sacan á superficie. Se calcula que aproximadamente es un 10% de lo que hay en el océano comparado con lo que llega a la línea de costa a lo largo del tiempo. A forza do mar tamén cubriu de area parte do paseo de Samil e causou danos en varios puntos do litoral vigués. Arrancou o valado todo, arrancou os postes de protección, a alambrada todo, está aí, porque máis arrancou de cuajo todo. Todos os letreiros, todos os postes de señales e todo, arrancou todo. Isto non perdona, a agua sempre busca o sitio. Os temporais tamén levaron parte da duna da praia viguesa da Calzoa, entre Samil e o Bao. Unas 6 ou 7 borrascas intensas
que ha coincidido en periodos de mareas vivas. Eso quiere decir que el oleaje ha llegado a la base de la duna y, bueno, pues con las borrascas sucesivas que ha sufrido, la erosión ha arrastrado aproximadamente pues, la mitad de la superficie de la duna posiblemente. El talud que ha dejado ha sido de varios metros. Considera ya las dunas como elementos de protección costera, de defensa, la primera línea de defensa ante el ascenso del nivel del mar y la intensidad de los oleajes y de las tormentas que cada vez son más fuertes por el calentamiento global. Uns estragos que se suman aos que se viviron no paseo de Panxón en Praia América, en Nigrán, e que non se poderán reparar ata que non cesen os temporais. Un trastorno obsesivo compulsivo, evidentemente. Inda que o teñas encima da mesa ou intentes deixalo noutro sitio, sempre vas ao móvil. Inda que non teñas que mirar nada, pero con móvil na mão continuamente. Pois tanto é así que de media mirámoslo máis de 200 veces, en moitos casos de xeito inconsciente e impulsivo. Con todo, de momento, non se considera nin adicción nin trastorno obsesivo compulsivo. Pasamos conectados aos móviles máis horas das aconsellables. O móvil está presente 24 horas do día, 7 días da semana e incluso de idades moi temperas, atravesa toda a vida. Entón, casi se converteu aí conductas aprendidas reiteradas que sei un tic. Un tic que se repite moitas veces mesmo sen ser conscientes de que o facemos. De encender e apagalo igual unhas 20, 30 ou máis. Muchas veces, sí, todo o tempo, sí. Mais de 10... o 20... Un estudo reflite que miramos cada día o móvil máis de 200 veces, algo así como un acto reflexo. Asústame ese número, pero non o descarto, Es un pouco como unha adicción. Un trastorno obsesivo compulsivo, evidentemente. Non tan evidente. Segundo a comunidade científica, non é un TOC, senón un TIC. De feito, rexeitan o termo nomofobia acuñado para referirse a un trastorno asociado ao uso excesivo do móvil e ao medo irracional de quedarse sen el. Que non é un TOC, que non un trastorno obsesivo compulsivo, non é un trastorno na inmensa maioría dos casos. E un TIC é simplemente unha resposta compulsiva, aprendida, inmediata, automática, que de alguma maneira aprendemos porque no día a día nos, consciente ou inconscientemente, o fomos metendo no menú diario. Con todo, estar obsesionados co móvil é un problema que ten que ver coa saúde mental e coa necesidade de estar hiperestimulados en todo momento, algo que sen dúbida interfire nas relacións sociais. Vexan como era o Entroido hai 40 anos. Estas imaxes son en Laza, no 1986. A esencia non se perdeu, era menos multitudinario, iso sí, máis de andar pola casa, pero coas mesmas ganas de divertirse. Mesmo ano, pero outra localización, a Coruña, disfraces imaxinativos e entre os máis cativos triunfaban personaxes televisivos da época. Son desfiles cheos de cor, música, pero sobre todo de moito humor, como este de Viana xa polos 90. Imaxes que recollíamos das nosas primeiras grabacións. E a festa segue moi viva, esta é a fin de semana grande do Entroido e hai programadas moreas de citas por toda Galicia. Iso sí, o foco vai volver a estar no Triángulo Máxico de Ourense. Somos felos desde ben cedo compartindo trasnadas e risas cos veciños das aldeas de Maceda. En Verín celebrarase o bautismo dos novos cigarróns e o domingo o gran desfile de comparsas e carrozas. Tamén o domingo en Laza ten lugar a estrea do Peliqueiro. Por primeira vez vestirán o traxe e saudarán os fregueses á saída da misa, o mesmo que farán as bonitas de Sande en Cartelle. Domingo gordo tamén en Viana do Bolo con desfile de folións e boteiros. Creatividade tamén nas rúas de Xinzo de Limia e Ourense capital cos seus desfiles. En Lugo, as grandes citas serán o Entroido Ribeirao de Chantada, onde volveremos ver desfilar os volantes, maragatos e peliqueiros. Un dos personaxes máis temidos sairá á rúa o luns, e o oso de Salcedo de Pobra de Brollón, que tingue de negro a todo aquel que se cruce no seu camiño. A cor chegará da man das numerosas comparsas e charangas que participan no desfile de Foz, un dos máis multitudinarios da provincia. En Pontevedra hai un amplo programa que combina tradición, sátira, música e participación popular co Loro Rabachol como protagonista. En Vigo haberá concurso de comparsas e a visita dos merdeiros polo centro histórico. Coruña abre mañá o gran bailódromo destas festas,
No Coruñodromo, na Praza de José Selier, haberá música, baile, actividade para nenos e adultos e gastronomía. Unha fin de semana chea de tradición, cor e bo humor a expensas do tempo. Hoxe 13 de febreiro é o Día da Radio, así que imos felicitar os nosos compañeiros da Radio Galega, un medio que cada día demostra a súa vital importancia. E son uns meses, no Día do Apagamento, foi o principal medio polo que se informaban os galegos. Que tal, como sempre, falamos desta hora un chisquiño do tempo, imaxes en directo de Ourense, esa cámara que vai barrendo zonas da cidade, como ven, algunha pinga, serán intermitentes as precipitacións para as próximas horas, ollo que poden vir con tormenta e con sarabia. E imos ata a montaña, o clásico plano que temos no Cebreiro, fíxense, sen rastro de neve, pero nas próximas horas volverá a nevar. Mesmo temos que falar de avisos ata mañá ao mediodía nestas zonas de montaña do leste. Fíxense o mapa de novo cargado de chuvieiras, é o que nos espera para as próximas horas, certo que de forma intermitente agrávase a situación marítima, do amarelo pasamos ao laranxa e aínda se manteñen os avisos por acumulados de chuvia, aínda que, como lles estou comentando, pois serán máis intermitentes nesas zonas da Coruña de Pontevedra, e fíxense os puntos en aviso por nevaradas, ollo tamén con refachos de vento, uns ingredientes, todos os ingredientes temos esta tarde tamén do inverno, tanto na montaña do sur como nas comarcas do norte. Hoxe, despois de Carlos e a información deportiva, falamos do sábado, dese que tanto levamos esperando por o anticiclón, e tamén damos unha pincelada da pinta que ten a próxima semana, onde tamén teremos que falar de cambios. Uns científicos converteron unha dúcia de osos grizzly en reporteiros da súa propia vida en Alaska. Como? Colocándolle unha cámara no pescozo. A reportaxe mostra a dureza de sobrevivir nunha paisaxe xélida marcada pola escaseza de alimento e a competencia con outros depredadores. En canto á calidade das imaxes, xa ven que non son peores que as de calquera de nós gravando co móvil unha excursión ao campo. En Galicia temos por diante unha fin de semana de Entroido e de San Valentín. Haberá que nos compatibilice disfrazándose de namorado por un día. Xa lles adianto que iso non vale. Hai que sentilo de corazón. No Emirato Árabe de Sharjah, en cambio, non están para moito San Valentín, tendo en conta que ali teñen as leis máis conservadoras da rexión para relacionarse homes e mulleres. Pero, iso sí, celebran un festival das luces que atrae turistas de todo o mundo. Nel, os edificios históricos serven de lenzo para proxeccións de luz e música que crean unha magnética atmosfera. Pasen moi boa fin de semana.